Para empezar a romper un pouco o xeo, pois, como humor é cousa moi seria, quería empezar con a viñeta do noso coñecido Xaquín Marín, que di así: unha das peculiaridades que deixan ver que un é galego é a renuncia ás peculiaridades. Outra semellante di: yo que soy moi de la tierra, os galegos sempre mirando ata da lingua. Ben, empezaría dicindo Agustín Fernández Paz: o valor da integridade, o valor do compromiso. Nos tempos que corren non semella que estes dous piares sexan valores en alza. A miúdo se esquecen porque son molestos para as correntes imperantes, é dicir, son pouco rendibles, provocan desgustos, crean inimigos, non se compran con facilidade, resultan críticos cos poderes e requiren esforzo para non perderlos. É polo que, cando concorren os amigos, coñecidos, compañeiros de profesión e mesmamente descoñecidos, estes referentes son, para min, motivo de admiración e imitación. Por iso mesmo, trato todos os días de acalaros, cando menos en parte. Hai máis de 30 anos que coñezo a Agustín e considérome amigo dele. O simple feito de ser boa persoa xa abondaría para mantermos a amizade, pero a súa personalidade ten outras dimensións engadiolantes. Ao longo deste tempo, tivemos ocasión de compartir moitas xeiras, boas ou malas, e sempre me sorprendeu a súa capacidade de análise, de traballo rigoroso, de creatividade, como ten demostrado ante o mundo. Para min, xa hai tempo que é referente digno de admiración, e cando penso que xa chegou ao cume, avanza un paso máis na traxectoria dos bons e generosos. Non é unha oda, non? Unha pequena reseña da súa traxectoria como ensinante e dinamizador nos anos 70 e 80 daravos unha pequena idea de que o dito se corresponde con feitos, iniciativas e vivencias individuais e colectivas impulsoras da renovación pedagóxica e da galización da escola. Non rematou aí a súa tarefa. A día de hoxe, segue na vanguarda da realización da defensa da lingua e da cultura dentro e fora das aulas, como demostrou recentemente ao rexeitar o Premio da Cultura Galega procedente de mans indignas. Pero non vou seguir por aí. A miña intervención limítase á etapa previa ao recoñecemento oficial dos equipos de organización lingüística nos anos 90. Anos 70. Aterrar na escola franquista. Tense falado moito da transición política, pero moi pouco da transición pedagóxica. Esta transición tamén se produciu. Comezou antes do remate da dictadura cunha nova xeración de mestres e mestras, na súa maioría procedentes das primeiras promocións do chamado Plan 67. Aínda que a formación presentaba lagoas, o espírito crítico e a vontade renovadora contribuíron a superar a obsoleta metodoloxía e estrutura da escola franquista. Tamén facilitou o cambio unha nova estrutura escolar derivada das concentracións escolares. Ás veces paseniño, ás veces de súpeto, produciuse o cambio, ruptura, cun período de ensaio de novas formas e novos contidos. A galenización e a participación eran omnipresentes como objetivo prioritario da nova etapa, xa agora nos sectores vanguardistas. Foron anos de procura da identidade persoal e profesional. Agustín viveu estas situacións e enxerou o camiño desde o colexio 4 Camiños de Mugardos, na Bisbarra de Ferrol. Pero non aillado, senón cooperando, animando e participando na renovación e na realización xunto con outros profesionais da Bisbarra de Ferrol. Quixera documentar esa actitude cunha pequena reseña. Curso 78-79. Unha circular que pon obxectivos que se pretenden coas follas do galego. Estes documentos de cor sepia e arrecendo a vello aínda teñen actualidade. Está asignado por Agustín Fernández Paz, curso 78-79. Obxectivos, non os sei de ler todos, non vos asustedes, pero algúns anaquiños sí. Obxectivos que se pretenden coas follas de galego.
En que consiste o traballo? En artellar unha historia que está localizada en Mugardos, medio no que se desenvolven os rapaces, e xirar alrededor dos seus intereses. Para iso inventei dous protagonistas, inventabas daquela, Sabela e máis Urso, que son da idade dos meus rapaces, cuarto curso. Cada semana fago un capítulo da historia, sempre sinxelo, que é o punto de arranque e motivación para traballar a partir dele. Por non estendelas máis dun cliché, traballábamos con clichés, alén habrá que explicarlo, non aparecen sempre escritas todas as actividades que facemos. Adicamos polo xeral unha mañá inteira ao desenrolo de cada folliña. Paralelamente a isto, que é o traballo específico, alterno dun xeito deliberado nas explicacións o uso do galego e do castelán, para que se afagan a ver que calquera materia pode ser explicada en calquera dos dous idiomas. Cousas breves. Por que este xeito de traballo? Estou convencido que non só é o pro galego, é fundamental traballar a partir da realidade do neno. Habería que facelo en todo. En galego parecíame máis doado. Tentar de facer que eles foran e se sentiran protagonistas da historia das follas. Que obxectivos pretendo? A. Traballo pola normalización do galego, que sexa dado na escola, que os rapaces vexan que o galego é tan válido como o castelán. B. Que se vayan familiarizando cos sonidos e estruturas do galego, en moitos casos que as vayan recobrando. C. Que se vayan a facendo a ler o galego. D. Que vayan incrementando o vocabulario galego. E. Que rompan na medida do posible a falar e conversar en galego. F. O anterior leva a marcar as diferencias entre o galego e o castelán, así como tratar de corrixilas. G. O traveso do galego, da historia que imos contando, que chega a un coñecemento sinxelo de xeografía, aspectos históricos, aspectos sociais, aspectos culturais, queríalo todo. Primeiro da zona e logo de Galicia. H. Fuxir do gramaticalismo, deliberadamente. Quedámonos nun coñecemento funcional próximo máis. I. É abranguendo o anterior que os rapaces o pasen ben na clase, é dicir, procurando que a clase de galego sexa unha hora esperada por todos. Quen dá máis? Daquela, Agustín era así, e agora, pois, sigue sendo así e moito máis. Hai moitos documentos deste tipo. Simplemente quero decir que todo iso conduciu a finais dos 80, no 88 e no 89, a concretar estas iniciativas particulares e colectivas, porque logo se artellou o grupo Avantar na zona de Ferrol alrededor destas ideas, que produciu pois bastante documentación naquela precariedade de medios en que nos desenvolvíamos, e a finais dos 80, unha vez que xa estaba creada nova escola galega, pois artelláronse unhas xornadas de normalización no ano 88 que concluíron con un modelo de normalización para o sistema educativo galego. Aí xa se deseñaba unha primeira visión de que, a parte de ter equipos de centro, había que ter unha superestrutura comarcal e a nivel galego para afortalar esa necesaria normalización. E o ano seguinte fixeron outras xornadas donde saiu este modelo de normalización lingüística para o ensino, que foron despois consensuadas na súa redacción por multitude, alrededor dunhas 20 institucións, sociedades e demais, que apoiaban a normalización no ensino. É este modelo en concreto. É que se presentou tamén ás autoridades de Galicia, as autoridades do goberno galego, para intentar, porque era un mandato deste modelo, intentar aplicalo oficialmente no sistema educativo galego. Entón, non tuvo todo o éxito que pretendíamos,
pero en parte, a partir de aí, xurdiu a creación dos equipos de normalización dun xeito oficial, como acabamos de ver no ano 91. E decía así, brevemente, este articulado, que se refería aos equipos de normalización e criterios de determinación de programas. Constituiránse equipos de normalización lingüística en todos os centros escolares que serán coordenados por un equipo de normalización lingüística de ámbito nacional. Estes equipos deberán ter unha preparación técnica que posibilite unha actuación eficaz e manter unha vontade normalizadora e de avance no proceso e non de freo ou estancamento. As súas funcións básicas serán: 1. Definir a situación inicial do alumnado de novo ingreso no centro desde o punto de vista do idioma. Dadas as características da situación lingüística galega, sería imposible e quizáis contraproducente facer unha catalogación ríxida galegofalantes, españolfalantes na poboación escolar galega. Na etapa inicial previa ao actual SB, propoñemos que se teñan en conta os seguintes factores: A fala individual do alumno; B, a lingua predominante no entorno; C, a capacidade de comprensión oral avaliada mediante proba; e a capacidade de expresión e resposta co mesmo criterio. Ben, pois, iso brevemente xa digo un resumo do que pasou nesa etapa anterior á oficialización dos equipos de normalización, que desgraciadamente pois agora xa non les podíamos chamar así, pero eu sí que propoño algo para seguir utilizando ese nome histórico ben acaído, e é que en todos os documentos que fagamos dos centros que temos que poñer equipos de dinamización lingüística, poñamos coma históricamente chamados equipos de normalización lingüística, e na Nidia nos vai rexeitar por eso. Moitas gracias.